Estas pinturas atopáronse de Bechaber cinco anos, me parece, cuatro ou cinco anos, máis ou menos. Mm. Cando se pasou facerlle fotos, que se deu de por aquí, e tal, bueno, da coava que existía a coava xa se sabía, pois de sempre, de, de toda a vida, e tal, que bueno, xa temos estado aquí de nenos, e tal. Pero de sacárlle fotos a tal, vimos eso, veo aquí un vitiño que eh, se colleu unha foto a tal, enseñou señou, mas tal, bueno, é neste, isto que, pois pues, isto é unha pintura, isto é tal. Depois xa viñaron, bueno, agora xa tuveron aquí, bueno, tuveron arqueólogos, xa tuveron, facendo isto e tal, e, e, e dei salido todo. E a simple vista vexe máis mal. Cando saca a foto, é cabela perfecta. Pero claro, iso non hai tantos anos que temos esas cousas para facelo. Dicían que houvera aquí un ferreiro. Eu, de feito, de pequeno acordo un cierre aquí na entrada. Tiña un cierre de pedra, o, e non máis había unha portinha así para entrar. O da agua, efectivamente, de, dicen, di, bueno, dixese sempre que viñan cañado nunha fonte caí hai para arriba, a través de pedras e cousas destas, é. Todo feito dun canalinho que hai.